a miles de vecinos y de vecinas. A mí me gustaría comenzar esta intervención sinalando que a ONU define na súa resolución 64-292 define que a auga potable e o saneamento son dereitos humanos esenciais para o pleno disfrute da vida e de todos os dereitos humanos. Non fai falla tamén que lles digan que a ONU e todos os organismos internacionais están valorando como a privatización da auga como recurso natural e a privatización do saneamento está sendo causa directa de empobrecemento masivo das poboacións e da xente do conxunto do mundo. Este é o marco no que nos movemos. En Ferrol, como saben vostedes, temos unha empresa mixta, pero que na empresa que xestiona directamente unha sociedade anónima, por certo, unha grandísima multinacional, que foi configurada no Concello de Ferrol, que ten unha xestión absolutamente nefasta, como pode coñecer perfectamente os deputados desta Cámara, respecto do que atinxe as perdas constantes e mesmo tamén a fraude masiva que lle están cometendo a cidadanía de Ferrol, e na mentras que o Partido Popular estaba na oposición e con esta voceira bloqueaba as contas de Mafesa, se ve que por puro interés electoral, agora certo e verdade é que dende que chegaron a Alcaldía de Ferrol o que quixeron foi novamente comprometer as arcas municipais e comprometer a cidadanía de Ferrol, pois justamente incorporando unha taxa por un saneamento, señor presidente, que como coñece todo o mundo non existe, unha obra que non está feita. Por tanto, estamos diante dunha situación absolutamente gravísima, unha situación gravísima na que se ven afectadas 20.000 familias que non teñen acceso á rede, esa pretendida rede que estamos pagando, en a que en termos xurídicos, como saben vostedes, estamos non só recollendo sinaturas, non que xa se están formulando recursos contenciosos administrativos, porque a todas luces se está pagando con carácter previo, precautorio, un servicio que non se presta. Por tanto, estamos o que no dereito se chama, sin lugar a dúbidas, un cobro indebido ou un enriquecimento injusto por parte das empresas actuantes. Non fai falla que lle diga que esta encomenda de xestión que se lle fai, sempre se lle fai a unha grande multinacional que adopta distintos nomes en función da cidade na que actúe, pero que sempre é Dragados, señor presidente, pois efectivamente encomenda de xestión con un suculento negocio outra vez máis para esa empresa que adopta distintos nomes que Dragados. Eu quería marcar tamén esta intervención, aparte de pola estafa e a denuncia de estafa que están cometendo ese atropello a nosa cidadanía en Ferrol, querría enmarcar este debate no Plan Nacional da Calidade da Auga 2007-2015 e quero citar particularmente, porque ten moito que ver co que estamos a denunciar, isto que tanto lle molesta o señor Tellado e que estamos en contra de todo, en contra do saneamento, en contra de todo, pois efectivamente sí que temos que estalo, porque coñecerá o Partido Popular que, segundo o noso Plan Xeral de Ordenación Urbana, exixe a separación das augas pluviais e residuais. Por tanto, ese documento é unha norma que temos que cumplir. Pero, insisto, e falaba do Plan Nacional da Calidade das Augas, di exactamente na súa página 57 que é necesario pular por isto que se denomina a xestión avanzada no drenaxe urbano, por suposto, con a necesaria separación das augas pluviais e as augas residuais. Pero non solamente isto, e que tamén é interesante que respecto a este Plan Nacional da Calidade das Augas teñamos en conta que houve un debate fondo nos grandes partidos do conxunto do Estado en dous mandatos no que atinxe efectivamente o déficit ou a estabilidade financiera na que nos atopamos. E por que digo isto, señor presidente? Digo isto porque, insisto, o Plan Nacional fixa en 19.000 millóns de euros as cuantías que precisamos para desenvolver esas infraestructuras que son denominadas polo propio Plan Xeral, Plan Nacional, como de interese xeral. Exactamente, 19.000 millóns de euros que teñen dos que, ademais, teríamos, segundo reza o mesmo, 366 millóns que teñen que ir dirixidos a I, máis D, máis I. Pero o debate que ten o Partido Popular en cando chega o goberno do Estado español é que, efectivamente, as políticas de déficit cero impiden ou favorecen a privatización de servicios. E, obviamente, como se ve nos documentos públicos, optan por unha política tarifaria
tarifaria que pagan os veciños e veciñas e optan por isto novo que está nos textos públicos, que é a entrada de empresas privadas na propia financiación das obras públicas e obras, insisto, que son de interese xeral. Remato a intervención sosteniendo ou defendendo o propio que, o que indica a propia directiva 60-2000, na que efectivamente define un marco conceptual interesantísimo, que é que a auga non é un ben comercial, non é un ben como os demais, chega e debe ser obxecto de protección como un patrimonio máis, unha cuestión absolutamente relevante porque non pode estar suxeita efectivamente ás leis do mercado tal e como se pretende nesta xestión por parte do Partido Popular. Pero o máis grave, señor presidente, é o que estábamos dicindo antes, é dicir, non hai xestión integral e se están vulnerando as normas e se está incorporando unha obra que estamos pagando con carácter precautorio, pero unha obra que xa está caduca, que é obsoleta, insistimos, e que vai ser altamente custosa, porque non separar as aguas pluviais das aguas residuais vai supor, como xa temos nas contas de Mafesa, é dicir, cantidades altamente excesivas no que atinxen as químicas necesarias para evitar os efectos contaminantes. Por tanto, o Partido Popular, en aras a defensa das grandes multinacionais, en aras a facer suculentos negocios a través da empresa Mafesa, efectivamente está disposto a privatizar este servicio, como acaba de facer, e incorporar unha taxa no mes de maio pasado para xustamente que Juan Pueblo se siga facendo negocios. Por tanto, dende logo que saibamos que están defendendo e remato un sistema que vulnera o plan xeral na actualidade, que vulnera a directiva que incumbe nesta cuestión e, sobre todo, que está vulnerando o plan nacional de calidade das aguas. Eso sí, sempre en favor desa empresa que tanto combatía o actual alcalde de Ferrol cando estaba na oposición. Nada máis e moitas grazas. Gracias a vostedes, señora Díaz.